Este pequeno videotutorial trata da iniciación ao uso do programa Audacity. A Audacity é un editor de audio gratuito e de código aberto que nos permite facer varias cousas, desde gravar a nosa voz ou música ata editar arquivos de audio existentes. Coa edición podemos cortar, limpar e mesturar sons, aplicar efectos como subir o volume, modificar a voz ou cambiar a velocidade do audio. Abrimos Audacity e vemos a súa interfaz principal. Aquí temos diferentes seccións como a barra de ferramentas, as pistas de audio e os controis de reprodución. Na barra de ferramentas temos os botóns máis importantes como o de gravar, reproducir, deter, pausar, avanzar e retroceder. Tamén temos ferramentas de selección, zoom e outros efectos que veremos máis adiante. Para comezar a gravar audio necesitamos conectar un micrófono ao noso ordenador. Unha vez conectado, facemos clic no botón gravar e comezamos a falar. Podemos ver como a onda de audio se vai creando na pista. É importante axustar os niveis de volume de grabación para que o audio non se escoite demasiado baixo nin demasiado alto. Se necesitamos pausar a grabación, facemos clic no botón pausa. Para continuar, volvemos a facer clic no mesmo botón. Para deter a grabación, facemos clic no botón deter. Unha vez que temos o noso audio grabado, podemos comezar a editalo. Podemos seleccionar unha parte do audio coa ferramenta de selección e logo podemos cortar, copiar, pegar ou eliminar esa parte. Tamén podemos desfacer e refacer cambios se nos equivocamos ou queremos probar algo diferente. Para iso, usamos os botóns de desfacer e refacer. Audacity tamén nos ofrece unha gran variedade de efectos para mellorar o noso audio. Imos ver algúns dos máis básicos, como o cambio de tono, a velocidade, a amplificación e o decking. Agora veremos a forma de engadir efectos en Audacity. Se o sonido é baixo podemos aplicar un efecto de amplificación. Temos a posibilidade de comprobar o resultado nunha mostra antes de aplicar o efecto mediante o botón preview ou vista previa. Logo axustamos os controis do efecto para conseguir os mellores resultados. Comprimir reduce a diferenza de volume do audio entre as partes máis fortes e as partes que se escoitan máis baixas. Normalizar axusta o volume do audio a un nivel adecuado para evitar a distorsión. Cambio de ton e velocidade. Modifica o son para facer que a voz non sexa recoñecible ou preparar un resultado gracioso. Unha das ferramentas máis útiles da Audacity é o efecto de esvaciamento, tamén coñecido como fade. Este efecto permítenos aumentar ou diminuir gradualmente o volume dun audio, creando transicións suaves e profesionais. Temos dous tipos de efecto fade: aparecer, o audio comeza en silencio e aumenta gradualmente o seu volume ata o nivel desexado. É perfecto para o inicio dun audio. Esvanecer, o audio comeza no seu volume normal e diminúe gradualmente ata chegar ao silencio. É ideal para o final dun audio ou para suavizar o cambio a outro son.
O efecto ducking ou autoduck é moi útil para as montaxes con voz e música de fondo. Permite axustar de forma automática o volume da música en función da narración de voz. Importamos un ficheiro coa música. Así teremos dúas pistas, unha coa voz e outra con música. Para aplicar o efecto hai que colocar a pista de música arriba. Seleccionamos toda a música e aplicamos o efecto. Podemos ver o resultado como se modificou a onda da música. Unha vez que estamos contentos co noso audio editado, podemos exportalo a diferentes formatos como MP3 ou WAV. Para iso, imos ao menú Arquivo e seleccionamos Exportar. Aquí podemos escoller o formato, a calidade e o nome do arquivo. Escribe un nome para o ficheiro e preme no botón Exportar. Desta forma tan sinxela, podemos gravar e editar ficheiros de audio.